Non se preocupe máis, a media muller. Verá como non quizás demasiado, pasamos a noite boa como dous señores. Deixame unha caixa aquí e levas outras ao almacén, sí? Vale, moi ben. Aí, veciñas, pois por 2 kilómetros. Por 2 kilómetros non tocou aquí e tocou en Tapeirán. Diz que a prea de Conchita levou unha boa tallada. Ainda por riba el saber quen lle tose. Xa nin que entusiasmes. A ver se empeza a botar algo no peito das ánimas, porque na igrexa ninguna candea prendía. Esa, ao gastar todo en viño. Eu non sei como o noso señor permitiu que o número do 5º premio fose parar eses perdidos. O noso señor puxo che ti diante o número e dixache xa da administración que se non che gustaba, que se era un número feo, que... Xa remataches cos lazos, indiño? Dixetesme que fosse ao meu ritmo. A min sí que me tocou unha boa lotería, sí. Aos de Tapeirán xa lles calaremos a boca nós no concurso de Belén. Aí van levar un carallo como a un brazo. Ai, o que di?